A Corporación de Taboada celebrou unha sesión ordinária do Pleno Esteluns. A convocatoria nutriuse dunha extensa lista de dacións de conta alrededor de aspectos económicos e de orde administrativa do que hoxe nos falou de xeito xeral o rexedor Ramiro Moure. A regla de gasto, a estabilidade presupuestaria que cumplimos con todos esos parámetros, no caso hai que comunicálo ao Ministerio de Administraciones Públicas. E tamén temos superávits no, na conta xeral eh, no cal estamos á espera de que se aproben os presupostos de xerais do Estado para ver se podemos eh, co superávi pois, facelo, pasalo a inversión para, para, inver para invertir no Concello ou temos que, que rebeixar deuda non? e despois bueno, pois pues, tamén dar conta do período de pago que estamos moi baixos fomos baixando progresivamente estamos pagando aos proveedores cun dous días e medio de, de, do plazo legal, non? Que cumprimos a regla de gasto e a estabilidade presupuestaria que xa se de, vamos avanzados na, demos conta da, da conta ao Ministerio de Administraciones Públicas. O alcalde non precisou polo momento a canto ascendería o remanente de tesourería, pero adiantou por outro lado que as previsións son ter liquidada unha parte importante de débeda a final de ano. Neste pleno tamén se debateu unha moción do BNG relativa aos danos causados polos recentes temporais e sobre a responsabilidade das compañías eléctricas. E se responderon varias cuestións que a oposición puxo sobre a mesa e das que falaremos en vindeiras edicións do Telenovas.